Diglosia é un feito, dúas linguas a xogar, unha brilla no poder e outra tenta a medrar. O galego na conversa algún día pode estar, mais o castelán domina, ten o trono no lugar. Lingua humilde e vulnerable, di a UNESCO ao mirar, mais conserva a súa forza, segue viva ao caminar. Co 45% que a manteñen no falar, o galego pide espazo para nunca se apagar. A lingua ten os seus usos, espazos onde se asenta, entre formal e informal, cada unha ten a súa senda. A formal é ben querida, pois semella superior, mais non é por ser mellor, senón por falso valor. Nas escolas e oficinas é a formal a que medra, mentres a da casa vive no calor da vida enteira. A informal non ten rigor, nas conversas máis queridas leva ditos e proverbios chea de frases sentidas. Non hai unha mellor ca outra, iso é cousa de prexuizos, cada unha é arte viva como os seus usos precisos. As institucións cultivan a lingua con certo brío, mais na casa todos falan outra lingua cos amigos. O conflito lingüístico nace dun gran desigual, cando dúas linguas viven sen un trato coigual. Unha é forte e hexemónica, ocupa todo o lugar, a outra máis afastada non ten forza para estar. E co paso dos anos, se non existe acción formal, esa lingua minorizada esmoreza ata o final. Mais a acción consciente axuda, chamase planificación, pois busca mudar o rumbo para acadar posición. A normalización xorde como un acto racional, restituíndo a presenza da lingua no social. Na Galicia o galego é exemplo a preservar, con políticas de apoio trátase de reforzar, pois falar non é un luxo, é un dereito natural, que as persoas sexan libres no idioma máis local. Isto é unha loita, un reflexo cultural, onde a lingua é esquecida loita por ser natural. As palabras son memoria, identidade ancestral, que renace con firmeza frente a un poder desigual. Preservar é xustiza certa, un dereito universal, por a lingua que se apaga é un silencio mortal.